creemos que podemos aportar ao proxecto de Creafogar a necesidade dunha sensibilización e dunha visibilización hacia as persoas con discapacidade e a necesidade de que exista, pois eso, de maneira real e efectiva o que é unha vivenda accesible en Galicia. Dende Cogami decidimos participar no evento de Creafogar pois como un evento no que dar posibilidade a coñecer, pois cales son as necesidades das persoas con discapacidade, sobre todo as persoas con mobilidade reducida, e a necesidade de crear un parque inmobiliario accesible en Galicia, que o principal problema que temos a día de hoxe é que non existen vivendas adaptadas. Dende Cogami, a través de un técnico de accesibilidade da entidade, o que fixo foi ver o edificio, valorar posibilidades de accesibilidade para persoas con mobilidade reducida. Entonces vamos a valorar as posibilidades de unha plataforma salvaescaleiras, de a posibilidade de poder poñer un ascensor para facer accesible realmente o que é o edificio en todas as súas plantas. Crearánse uns planos e valoraremos diferentes posibilidades á hora de que o edificio poida ser realmente accesible no casco histórico.